para min é como se o fose, e se chama Manchas. Eu atopei a súa nai de camiño á aldea, na está ferida, e a levamos a casa, e pasados os anos, cando xa a nai xa estaba un poquinho adaptada a nós e demais, decidimos cruzala. Sorprendentemente tivemos 19 cachorriños de dálmata, que se din ben pronto, pero claro, manter, coidar e alimentar a 19 cachorriños é unha tarefa complicada, pero aquí está ela. É un pouquiño pequeniña, xa a vedes, pero porque realmente tiñamos que facer tomas para darlles biberóns, para darlles xantar, de cear, de almorzar, porque claro, os cans como só teñen 8 mamas, pois era imposible alimentar os 19. Gústalle moito cousas de esconderlle comida, é algo curioso. Ti lle escondes un trociño de algo, primeiro lle onxas, logo escondes e pasa todo o día buscando pola casa ata que o atopa. É unha cousa moi peculiar dos dálmatas, que imagino que moita da xente da súa casa que teña dálmata o saberá, é que sorrí. O dálmata sorrí cando se poi moi contento. Como nunca cruzamos moitas veces, pois, ten o problema de que ten embarazos psicolóxicos. Entón, que pasa cos xoguetes de Manchitas? Pois que hai que esconderlle os xoguetes porque se pe que o anaco de pollo que ten e a hamburguesa son os seus fillos. Os coloca a mamar aí como se fosen tal cual, e non é así. Entón ten un poquinho unha sesión cos xoguetes, entón moitas veces hai que separar o de xogar e o de criar. Eu son un amante das criaturas, a min fascinan as criaturas. Eu son unha criatura como a eles. É dicir, unha criatura non podería vivir sen outra criatura como esta. Apórtame pois moita tranquilidade, moita calma, moitísima paz, tamén moitísimo cariño e moita seguridade, porque vas con ela pola rúa e tamén senteste como un poquinho así de que é un peluche ou non o vedes. Mira, que cosa.